Fotografías de mulleres que loitan en todo o mundo polos dereitos sociais e a dignificación da vida das persoas enchen a Praza Maior de Lugo. A imaxe de activistas de Guatemala, O Salvador, a India, Mozambique, acompañadas polas testemuñas das súas loitas. Algunhas son artistas, outras psicólogas ou xornalistas, e son as protagonistas desta mostra que leva por título De oficio defensoras. Unha homenaxe que a Coordinadora Galega de ONGs polo Desenvolvemento, que cumpre 30 anos, quixo render nestas datas sinaladas a estas mulleres, unha rede esencial de loitadoras polos dereitos humáns e liberdades fundamentais que, entre moitas accións, exixen xustiza e reparación para superviventes de conflitos armados ou as vítimas de violencia machista. Na inauguración da mostra, que se poderá ver ata o 31 de decembro na Praza Lucense, participou o deputado de Participación Cidadá, Roberto García Pernás.